Portas abertas para dar a coñecer a oferta formativa, o CIF Coroso presenta os seus ciclos a 9 centros da contorna, cuxos alumnos poden ver en primeira persoa o método de ensino. O CIF Coroso de Ribeira está a celebrar as súas xornadas de portas abertas. É a 11ª edición que o centro amosa a súa oferta formativa, nesta ocasión a 9 institutos da comarca. Preto de 200 alumnos dos IES de Ribeira, Pobra, Boiro, Noia e Porto do Son están a coñecer as instalacións, os ciclos e os materiais que se empregan en cada especialidade. Organizámoslo de tal xeito que durante a mañá estén eses centros, rapaces e rapazas de cuarto da ESO, que poden estar interesados nos nosos ciclos formativos, tanto de grado medio como superior. E tamén fixemos unha pequena presentación para futuros alumnos de FP Básica, porque tamén necesitaban saber como vai a ser esas ensinanzas, fixemos só unha presentación para media horiña, personalizada para ese grupiño. Nestas xornadas, os centros invitados e os seus alumnos realizan unha visita guiada polos talleres, aulas e espazos do CIF Coroso, iniciativa que este ano conta cunha novidade. De cada centro educativo trouxeron chicos e chicas que xa tiñan interés por vir a Coroso. Polo tanto, seleccionaron máis os candidatos. Non viñeron grupos tan grandes. Eran grupos un pouquiño máis filtrados e o que pasou ao longo da mañá, vemos eso, vemos ese interés, preguntas dos rapaces e tal, e creemos que a matrícula nosa aumentará. Xa temos bastante matrícula, non? Que temos 430 persoas no centro, pero creemos que con esta xornada ainda ampliará un poquinho máis, sobre todo aqueles ciclos nos que non están tan cheos. Unha das preguntas que máis se fixeron ao longo desta mañá estaba relacionada cos ciclos con máis demanda. Os ciclos da rama de transporte e mantemento de vehículos encántanlle. Tanto a electromecánica como a chapa son os ciclos que máis se enchen. De feito, hai lista de espera. E despois, en orden, tamén se enche moito a electricidade. O ciclo de electricidade tamén ten moita demanda. Pero levas a palma os ciclos de coches. Non sabemos por qué, son moi atractivos para eles. Ainda que sinala que os ciclos con máis inserción laboral son os de instalación e mantemento, os ciclos de frío e calor. Estamos nunha zona na que hai moita fábrica, moita hostelería, supermercados, e necesítase manter e reparar esas máquinas. De verdade, o ciclo de frío e calor, a inserción é inmediata, e falta xente. E tamén ten moitísima inserción o ciclo de construción. Este ano empezamos cun novo de rehabilitación e obras de interior, e non hai albanéis, non hai relevo xeracional, así que animamos aos chicos e chicas a que se apunten, porque por encima é un ciclo dual, intensivo, no que eles cobran, e cobran 800 euros ao mes. Vale, durante o período da empresa. Así que os animamos porque é un ciclo no que van a ter traballo sí ou sí. Destaca tamén a formación máis práctica que se imparte na formación profesional, algo co que se busca atraer as novas xeracións para non perder oficios nos que agora o relevo xeracional está no aire. Pásanos a nós en Coroso, co albañilería, ca rama alimentaria, pero tamén estamos oindo náutica en outros sectores nas que non está habendo relevo, é moi perigoso, porque si que se non hai xente xoven que estudie, que se forme, que vai a pasar con moitas profesións, a madeira, náutico, que a nova lei, ahora que entra en vigor, os rapaces e rapazas van máis tempo á empresa. Polo tanto, sí que van a ter un coñecemento máis directo do que é o mundo laboral. Válelle para madurar, é como unha experiencia moi positiva, que non están acostumados, e tamén xa que se van a enfrentar máis rápido ao sector productivo.